O alcalde de Ribeira asinaba esta mañá a ata de recepción da nova grada cuberta do campo de herba artificial da Fieiteira. A instalación contribuirá en gran medida a mellorar as condicións para o público que asiste aos distintos eventos deportivos. Un investimento superior aos 217.000 euros que van supoñer unha mellora neste campo de herba sintética, onde os aficionados ao fútbol poderán pois desfrutar deses partidos sen ter en contas inclemencias meteorolóxicas, non? É unha grada completamente nova, cuberta, e que ademais pois permite acoller a máis de 200 persoas no campo de fútbol. Esta actuación é unha mostra máis da aposta que está a realizar o Executivo ribeirense pola mellora das instalacións deportivas. Súmase á construción dos aseos e da cantina que se está a cometer no campo de herba natural e á construción do módulo cuberto de atletismo. Neste momento tamén está en obra a construción da cantina e duns aseos públicos tamén no campo de herba natural por valor de 83.000 euros e, por tanto, son investimentos que facemos para que este complexo deportivo teña as mellores prestacións e os mellores servizos para a súa poboación. Ademais diso, temos que ter en conta tamén que neste complexo está en construción o módulo cuberto de atletismo e tamén de deportes de contacto, un investimento superior aos 2 millóns de euros, dos cales o Concello de Ribeira achega máis de 800.000 euros para esa finalidade. Dende o Concello están tamén a traballar nun proxecto para mellorar o ximnasio do Complexo Deportivo da Fieiteira, no que xa se comenzaron a realizar tarefas de mantemento nas instalacións.